las mulleres de Lugo. Non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Queremos demostrar que somos un pobo de artistas e vamos ensayando durante toda a rolda da muralla. Imos soltar a gorxa con esta cantarea que nos ofreceron, insisto, os compañeiros e as compañeiras de Lugo. Vai! Chourizos veñen, chourizos veñen, chourizos veñen e van, colgadillo coas cardeiras, que non las queren roubar. Ai, ese tono gaiteiro. Chourizos veñen, chourizos veñen e van, colgadillo coas cardeiras, que non las queren. A ver, queremos os brazos e ponemos unha marea en Lugo. Chourizos veñen, chourizos veñen, chourizos veñen e van, colgadillo coas cardeiras, que non las queren roubar. Pois imos ler de seguido o manifesto desta convocatoria. Quizá é un pouco extenso. Non citei o Borrazo. Pois un saúdo para as compañeiros e compañeiras do Borrazo. Marí Pontevedra, conten máis. É que somos moitas e moitas. E aquí estamos. O manifesto quizá é un chisco extenso, pero é importante porque recolle todo o vosso traballo destes 2 anos longos, todo o vosso esforzo, todos os vosos logros e, desgraciadamente, todas as demandas que aínda siguen en pé. Hai un ano por estas datas estábamos en plena campaña electoral das eleccións galegas, sugestionados pola promesa de Feijóo de que se saía reelexido o presidente da Xunta recuperaríamos pola vía da arbitraxe todos os aforros pillados da estafa que nos fixera Galiza Banco de participacións preferentes e subordinadas. Foi un compromiso feito para dar resposta e neutralizar as demandas das plataformas afectados en pleno período electoral. A realidade demostrounos que pasadas as eleccións a vía de arbitraxe foise minorando até reducida a cero ao final de ano, con menos de 15.000 casos resoltos. Foi a constancia e a firmeza das plataformas mantendo a presenza e a loita a diario na rúa a que obrigou nesta primavera aos responsáveis do goberno da entidade a reactivar a vía de arbitraxe e resolver outros 20.000 casos máis, a imensa maioría con cantías inferiores a 10.000 euros. Como resultado final desta vía, recuperamos preto de 500 millóns dos máis de 1.800 que nos estafaron as caixas galegas coa colocación destes produtos tóxicos de alto risco. Foi esta loita a que determinou que a decisión do Goberno do Estado, recollida no Real Decreto Lei de 31 de agosto do ano pasado, consistente en trocar as participacións preferentes subordinadas con datas de vencemento en accións de Nova Galiza Banco, que nin cotizarían en bolsa nin valen nada neste momento, tivese que ser revisada e suavizada para intentar calmar a indignación das mulleres e dos homes, das miles de persoas estafadas. Así naceu en marzo deste ano, froito do outro Real Decreto Lei, a tristemente famosa quita, palabra repugnante, quita, que non é máis que un eufemismo para disfrazar que o Goberno do Estado, a través do FROP, nos ia roubar a preto de 40.000 persoas 564 millóns de euros para contribuir ao rescate da banca nacionalizada. Foi en pleno período estival, meses de xuño e xullo, cando se consumou este espolio. Con todo, a loita das plataformas non foi estéril, e grazas a ela conseguiuse que se dera liquidez a parte que non foi expoliada pola quita. Con isto recuperamos un conxunto uns 800 millóns de euros. 800 millóns de euros. Pero non pararemos ata que cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Seguimos con crónica do vosso esforzo colectivo. Pasado este período, tanto a dirección de Nova Galicia Banco como o Goberno do Estado e da Xunta intentaron convencer a sociedade galega que a estafa das preferentes e das subordinadas, no caso de Nova Galicia Banco, estaba resolto e dun xeito favorable para as persoas estafadas, dando por bo e consolidado ese espolio dos 564 millóns que nos roubaron coa quita. O objetivo que perseguían estaba claro: crear as condicións necesarias para poder regalar Nova Galicia Banco a un amigo, sexa do Estado ou foráneo, sen ter que asumir ningún custe máis, nin económico nin social.
Por iso, tanto Castellano como de Guindos presumen públicamente do éxito das súas xestións nestes últimos anos, porque Nova Galicia Banco xa obtén beneficios, e máis dos esperados, e o goberno xa non é necesario poñer máis cartos para desfacerse dela. Uns e outros ocultan os 9.000 millóns de euros recibidos por Nova Galicia Banco no rescate bancario, os 800 millóns que aportou o Fondo de Depósito Bancario para darlle liquidez parcial ás accións, os 564 millóns que nos roubaron a través da quita e as accións, a venda de todas as participacións industriais que tiñan as antigas caixas galegas, o desvío ao banco malo de todos os préstamos, incluídos os morosos, a venda de Evo e o despido de miles de traballadores, o peche de dúcias de oficinas, o desmantelamento da obra social, etcétera, etcétera, etcétera. Así calquera que fai quedar os números e incluso vender posibles beneficios, pero nós non pararemos ata que todos cobremos. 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 As víctimas desta xestión somos todos os galegos e as galegas. Somos todos os galegos e as galegas. E os estafados e as estafadas por Nova Galicia Banco son vítimas dobremente, como forradores e como contribuintes do Estado. Por iso, as plataformas, solidariamente, non imos deixar de loitar ata que todas as persoas estafadas recuperen a totalidade dos seus aforros. Por esta razón, volvemos hoxe a Lugo todas as plataformas de Galiza para denunciar que esta millonaria estafa aínda non está resolta e que non renunciamos aos 564 millóns de euros que nos roubaron coa quita, porque son froito do noso traballo e aforro, porque non se pode expoliar os pequenos aforradores para saldar as débedas producidas pola avaricia e especulación dunha banca de casino, porque é de xustiza que nos devolvan íntegramente os aforros de toda unha vida. Non pararemos hasta